é unha das preguntas máis feitas. Donde teñen empanada de millo? Temos o maior mapa de furanchos do mundo. Ahora vou vos pôr nun compromiso. Tens que dicirme o teu top 3 de furanchos. O top 1 o teño claro. É que o top un para todos é o mismo. Que ten que ter un bo furancho? Barrantes, espeso, que mancha, que chora, como din eles, non? Que moves a taza e pinga. Ponche un carpacho. Ojo. Un carpacho. De Delicatese. cachena. Hai uns documentos en Valladolid onde din que os furanchos se están datados do siglo XII xa, na zona de Redondela. De aí o nome de furancho, furo ancho, o furo ancho que facemos no barril. Os que cantan, os que tocan as panderetas, Claro. os gaiteiros. Os furanchos morren. Cada xente, os donos dos furanchos son xente maior, a gran maioría. Se o furancho non ten boviño, entón, mal vamos. Apaga e vamos. Historias por doquier, con Adrián Barreiro. Pois hoxe en Historias por doquier, os amantes do viño estades de sorte, porque temos aquí a dous invitados, que son Lorena e Juan, de Guía Furanchín, que, claro, falas de furanchos, como decidir no Instagram, de tascas, taperías e máis sitios onde beber bo viño. A pregunta é fácil. Gustabas o viño? Moito. Como decidides empezar a facer esta aventura de publicar todo o que comedes de furancho en furancho? Bueno, aí creo que vai empezar a falar Juan, porque foi o que iniciou isto con Daniel. Sí, isto foi no Camiño de Santiago. Fixemos o Camiño de Santiago xa fai uns anos, non sei decirte xa cantos. 8, creo. Sí, 7, 8 anos. E ao facer o Camiño de Santiago veíamos que había moito menú peregrino, moitos sitios onde paraban esa xente de fora, e nos, ao final, o menú peregrino pois non era para nós. Nos que somos de bon bodente, nos gusta beber ben e comer mellor, pois entón dixemos, pois por aquí, por esta zona non habrá furanchos, e non tendremos un sitio, un mesón, unha tapería, un sitio onde comer ben. E que lástima que esta xente toda que fai o camiño e toda esta xente non poda saber, porque ao final ese tipo de locais ou son coñecidos por un amigo que che di ou eres nativo da zona ou non os vas a coñecer. Porque facendo camiño non se ven os furanchos a primeira vista, decir, aquí se pode parar a comer. Non están señalizados como a tal, a xente ven un cartel que pon un furancho e se aínda eres das Rías Baixas, pois o coñeces, pero date conta que hai moita xente do norte de Galicia que non sabe nin o que é un furancho. Entón, imagínate un holandés ou un inglés, non teñen nin idea. Bueno, que no propio Camiño de Santiago, por donde vai o camiño... Creo que só pasa un, o Zapateira está. O Zapateiro, un furancho que temos aquí na zona de Mos. Ese furancho pasa o camiño moi cerquiña. Entonces, cando fixestes o Camiño de Santiago, destes vos conta de que necesitabades viño, un bo furancho onde poder comer e beber, non? Entre outras cosas, porque o que tes é que recuperas forzas. Despois de estar andando 6, 7, 8 horas, non queres uns, con todos os meus respetos, uns nuggets de pollo. Ti queres comer, pois, algo bo, algo que te alimente. Entón, pois, empezamos. Foi en Caldas de Reis, nun restaurante moi coñecido que se chama O Muiño. E ali, despois de unhas cantas botellas de viños, temos a foto para demostralo. Se ve ben que estábamos bastante inspirados, decidimos facer pois unha guía, que non se nos ocorreu mellor cousa que estamos falando de nomes, de como lle poñemos, bueno, a guía Michelin dos furanchos, guía Michelin, pois nada, pois guía Furanchín. E aí empezou todo co nome, un pouco o logo facendo referencia, máis gracioso, co paisano na cunca, e todo empezou aí. Empezamos con 100 seguidores, despois 1000, 3000, 5000, 20000. Realmente eu penso que fíxose pensando en imos a ser os 4 amigos que publiquemos aí no Facebook para saber onde ir cada fin de semana.
pero non pensamos en que isto iba... A repercusión. A repercusión iba a ser tanta. E claro, ahora tedes un Instagram onde publicades, non? Non sei se sigues publicando en Facebook, pero sobre todo en Instagram, que tedes cantos seguidores tedes agora? En Instagram xa pasamos dos 30.000. Sí. Carai, 30.000 vos bebedores de viño, a maioría, non? Sí. E da cociña Sí, tradicional. curiosamente hai moita xente de fora de aquí, non son das Rías Baixas, hai moita xente estranxeira, xente que ven de Asturias, Andalucía, Madrid, cataláns, o sea, chámalles moito a atención a... Claro, é que o que comentabas, Juan, antes, non hai furanchos en toda Galicia, é dicir, que o furancho está nas zonas onde se fai o viño, non? Entendo. Sí, non sempre onde fai o viño, realmente está dende o río Ulla para baixo, nas Rías Baixas, non? Tes algún furancho na zona de Betanzos, tes algún furancho que poda estar máis ao norte, pero realmente son das Rías Baixas, realmente. E en Ourense non podemos atopar, entonces. Non os hai. É que non os hai, é increíble, porque en Ourense, evidentemente, hai viño. Claro. A Ribeira Sacra. Pero non lévase o do furancho. Nunca se podes atopar Acabo de un furancho agora, que non. ou dous, é increíble. En Coruña hai algún. E o ano pasado, por primeira Lugo, vez, non? abrí un na Ribeira Sacra, pero é o único. E claro, é verdade que como que o ambiente del é distinto incluso cos de aquí. É coñecido porque ali, ahora, que ao non haber máis, vai moita xente, chámase furancho o Currio. É moi curioso, a verdade é que é moi curioso. Bueno, Lorena, Juan, por que vos gustan tanto os furanchos? Antes de coñecervos a de fans, como nace este vicio de todos os fin de semana, furanchos, cando é época, porque logo falaremos tamén das épocas que abren, cando vos surde esta adición aos furanchos? A ver, é que nós todos os venres, todos, quedábamos un grupo de amigos, pois éramos 8 ou 10 cada venres. Evidentemente queríamos beber ben, pagar pouco, claro. Unhas tapiñas, é o que buscábamos. E cando chegaba a época dos furanchos, íbamos ali, hasta facíamos a broma daquela, cando iniciamos, de a tarifa plana. Sí, imos pagar a tarifa plana, porque pagábamos entre todos. Daquela era 7 euros por persoa pagábamos. Mais menos. Pero 7 euros que era puña de... 7 para que... Non. Cando facían as contas iban, ven, ata canto queda por persoa? E sempre eran 7,20, 7,50, 7,50 tal. Andaba sempre por aí. Agora xa non. Pois é, un grupo grande de eso, cerca de 10 persoas, máis a comida, máis a bebida para todos, ao final ter que pagar iso, pois salía bastante rentable sair todos os venres a cenar. O ambiente. É verdad, o ambiente do furancho. O ambiente do furancho non o tes ningunha tapería nin ningún restaurante. E cal é o ambiente que se pode atopar a xente cando entra un furancho? É que ti cando vas a un furancho, o furancho tradicional, ti chegas ali e compartes mesa con xente que non coñeces. Vale, nós porque éramos moitos, non? Entón xa ocupábamos todos unha mesa. Pero se vamos ti máis eu ao furancho, chegas ali e méteste na mesa que haya cos ocos que hai Son libres. mesas corridas. Son mesas corridas. Faiche falar co de enfrente, co de al lado, co de tal. É un ambiente distinto despois que sempre hai os que cantan, os que tocan as panderetas, claro. Os gaiteiros e tal. É un ambiente que evidentemente non se dá noutro lugar. É un ambiente onde hai viño, non? Sempre empeza igual a cosa tranquila, pero acaba, como decía, xente cantando, bailando, e aquí é festa, non? Eu sempre digo mesmo, é un ambiente que non se pode repetir. O vais ao furancho, se queres facelo artificial, non eres capaz. Ti por moito que intentes montar un local que se parezca a un furancho, realmente ese ambiente non eres capaz de plasmalo, porque ao final é iso, é o que conta Lorena. Temos tamén, xa son casi amigos, un grupo de 3 amigos os que sempre nos encontramos nos furanchos. Que é o que toca a guitarra, que sempre ten que estar a casa. Guillermo, exacto. Temos un que Guillermo, atento. Temos un que sempre ten que marchar
cando está o mellor, porque ás 12 ten que estar na casa, porque senón a muller... Ás 11, ás 11 en punto, ese home marcha pola Pérdese toda a porta. festa. Non, eles van, cean, acaban a cena, Sacan a guitarra. as dúas guitarras, dous tocan a guitarra e un solo canta. Sempre, todos os venres, Entón está permitido tocar para adiante, non? Ou calquera persoa que pode ir Ti ali. imagínate, pues, nun restaurante, claro, ti contratas uns cantantes, uns artistas, uns tal, non chega a ser o mismo que sea algo espontáneo e que a xente pida cántame esta e que poñase todo o xente do lugar a cantar contigo. Claro. Claro, algo que se contase ao final, non? Sí. E como nacen? Vos sabedes como nacen os furanchos? Cal é o fin, non? Se ese excedente de viño que hai na certas casas, como... Ai, mira, coñecedes a históricamente, vaiche falar aquí Juan, que é o que lle encanta a historia. pois eu quero saber a historia do furancho. Pois os furanchos non, ao ser algo que non estaba lexislado non temos documentos como tal moi antigos, non? Si que hai uns documentos en Valladolid onde din que os furanchos se están datados do siglo XII xa, na zona de Redondela, porque había unha pelea entre, como hai agora, entre os hosteleiros da época, ben, e os furanchos polo precio do viño. Entón o rei o que fixo foi mediar para que poñer un imposto para poder un pouco calmar as augas entre entre outros. E tamén hai datado do norte, de Betanzos, donde xa o rei tamén os obligaba a poñer unha folla de laurel na porta para poder identificarse e que os cobradores de impostos poderan saber onde hai os furanchos. Daí o da hoja de laurel non queda moi claro se é por a nosa superstición os galegos, que sempre vai moi ligada ás meigas, aos espantallos, se vende aí o poñer a folla de laurel, ou si tamén ven de unha denominación do viño que é o loureiro. Entón non queda moi claro. Hai xente que din que é unha cousa e que xente que din de outra, pero levan moitísimos anos. Son máis antigos que... E logo, claro, nacen para ese excedente, non? Que había tamén nas casas de viño. E normalmente, cale os períodos que soen abrir os furanchos? Os furanchos só poden abrir do 1 de decembro o 30 de xuño. E algún concello permítelle abrir hasta o 30 de xulio, un mes máis, os que son totalmente exteriores, non teñen ningunha zona interior e que teñen albariño. Porque, claro, se es solo exterior, cando chove non podes abrir, non hai maneira. E son os que máis valoran os madrileños, non? Os que veñen aquí. Madrileños, xente de fora. Non vamos a decir son madrileños que despois se nos enfadan que temos moitos seguidores tanto de Madrid como de Barcelona e de moitos sitios. Son que a verdade, cada furancho ten a súa peculiaridade. Os que son interiores totalmente son os furanchos de antaños, en xebres, eses que son o baixo da casa, co ladrillo cara a vista, cos ese só o chan de terra, as mesas así corridas, os barrils, iso ten un enxebre, é unha... Non podemos olvidar que os furanchos realmente non nacen nos exteriores da casa. Nacen na zona baixa da casa. Claro. Porque eran as bodegas e onde tiñan os animais. Entón, eso despois se trasladou, pois poñían un barril en forma de mesa, poñían algo ali, a xente da zona iba a beber a ese furancho. De aí o nome de furancho, furo ancho, o furo ancho que facemos no barril para saber que, para probar ese viño. Entón, a xente o que decía é, o Manuel xa fixo o furo ancho. Entón, de aí foi, co paso dos anos, hacia o furancho. E a pregunta que queremos saber todos cando para lexir un furancho, que ten que ter un bo furancho? Un bo furancho ten que ter bo viño. Bo viño. Iso é o principal, bo viño. Se o furancho non ten bo viño,
Entón, mal vamos. Apaga e vámonos. Para Lorena e Juan, cales son os furanchos con mellores viños? Cambian dun ano para outro? Sempre. Sempre tedes ese furancho de referencia e dices, joder, todos os anos nos gusta vir aquí, o viño sempre cumple. Evidentemente sempre hai furanchos preferidos duns e doutros. Nós somos 4. O sea, Dani, Ruth, Juan e eu. Cada un ten un paladar distinto, pero de verdade, cada un ten un paladar distinto. E aí son... Claro, o sea, sempre hai algún furancho que nos gusta máis que os demais. Pero incluso dentro dese furancho, a un gustalle máis un viño que outro. Dentro dos furanchos que nos gustan máis, de un ano a outro, cambia moito. Incluso dun mes. Date conta que acabamos ese barril, abrimos outro, non unha bodega. Exacto. Non hai tanto químico. Ti non podes facer un viño exactamente igual nesta barrica que na outra. É imposible. Co cual, este barril podía estar moi bo e o seguinte, estar un pouco peor. E Ou xa ao nos revés. ten pasado, E como cambia o viño dos furanchos normalmente dos restaurantes, non? O pai sempre valora moito ese viño de bar de pueblo que o bebe sabe con máis afrutado. Porque non ten químicos, non ten como máis natural. Se fai co gabazo, non tes esa produción en cadea para facer un viño. Ti colles un viño embotellado do ano, imagínate, deste ano 2022, non? Do ano pasado, ou de fai 2 anos, o que é un etiquetado da marca tal, e dentro de 2 anos vais a ver igual, se é da mesma añada, porque ao final é toda unha produción. Pero o do furancho non, porque este año pois pudo meterlle máis sulfato, menos sulfato, máis añada. Hai moitas cousas que afectan o viño. Entón é imposible replicar o mismo viño nunha barrica que na outra. Pasan 15 días e podes encontrar un viño diferente. O sea, e logo tamén nos furanchos entendo que habrá viño branco, viño tinto, ou a veces é común que só hai viño aquí branco aquí. Hai algúns furanchos que antigamente só tiñan dunha variedade, porque depende das viñas que ti teñas, non? Claro. Pero hoxe en día todos teñen branco e tinto. E hai algún... E sorpresas. E hai algún que ten rosado. Sí, pouquiños, pero os hai. E despois hai algúns que teñen... hai... A parte do blanco do país, que, claro, mezcla da toda a uva que tes, hai albariño, despois de tintos hai quen ten mencía, ten catalán, ten o de caballero, o de pollo, tiña tamén cabernet. O sea, tens moitas variantes. Cada vez a xente traballa máis as viñas, é increíble. E máis, temos un dos nosos furanchos preferidos que o propietario é enólogo. E correcto. Non fai un viñazo. Iso non se pode decir, Juan. Por que? Viñazo, no, é que chamaron sí, nos verdad. atención, claro, nos ti cando algo parece che bo, dices, menudo diazo. Outro día chamaronnos a atención no Instagram por decir que tiña un viñazo, Porque a palabra viñazo significa un viño tosco e denso. É como o bodorrio, non? Din que é como un viño que está vinagrado, que é denso, que tal, que cual, según a RAE. O sea, claro, despois todos nos o decimos para ben, non... por ben, pero claro. E cando Juan di que hai sorpresas a veces, a que te refires? A eso, a que temos, pois temos o propietario dun furancho que é enólogo, que fai un viño moi elaborado, un viño exquisito. Despois, pois temos esos furanchos que poden ter o rosado, non se dai en todos. Despois temos furanchos que dentro de ter blanco, pois teñen 4 variedades de blanco, por exemplo, como o de pollo. O sea, hai un montón de sorpresas. Despois encontras o furancho onde mezclou pois eso, as súas variedades de blanco e fixo viño país, e as súas variedades de tinto e fixo tinto país, e xa está, e non tes máis, pero tes un pouco de todo. Este furancho do que falaba Juan, de que o dono é enólogo, loitou moito por conseguir el querer facer bodega. Este ano conseguiu sacar os 2 primeiros tintos con denominación de Terras de Redondela. Embotellado.
embotellou, era o viño do Furancho, Veña, O vamos que a facer pasa- publicidade Sí. do nome do viño para que a xente O, o vaya... o Tarrastal. Os dous viños que sacaron foron o Tarrastal e 12 máis 1. Que se pode chamanse probar así. no Furancho tamén, entendo, non? Bueno, non, Non sabe non é igual. o mismo, claro, porque el ten ese viño, o viño é o mismo, non? Pero madurado en barrica antiga, Que- madurado en barrica nova de roble americano, un americano e outro francés Pode pode ser. ser, sí. Aí está, o sea, o viño é exactamente o mismo. Fumos a cata do viño embotellado, do un, do outro, e outro día que abriu as súas portas do Furancho, fumos ao Furancho, claro. O sea, Non. que non ten nada que ver. Non ten nada. É o mismo viño, é o único que cambia é a barrica. Increíble, é un señor viño. Ten que ser un orgullo o primeiro viño tinto elaborado de terras de Redondela. Carai, pero mira. Sí. O Ademais, dono é o enólogo é Xurxo Amoedo. Pues mira, está por saberlo por se algún día a xente vai ali tamén que digo, oye, mándame unha botelliña para probar. Outra cosa importante dos furanchos, a comida. Hai veces que pode ocurrir que digas, o viño non está moi alá, pero que fan unha tortilla, fan unha empanada e dices ti, o sei que, o sei vamos a comer ben e vamos a ver un viño que tampouco se xa moi alá. Iso pasa, non? pode pasar, Sí, sí que pasa. Iso, tes algún furancho... Non digo que o viño este malo, pero digas, joder, que a comida está tan boa, aparte do viño que este bo, que cociñan tamén. E sabes que pasa? Que os gustos son tan peculiares. O que pa min é un vino bo e disfruto con ese viño, para outra persona non lle sirve. Imagínate, vou poñer un exemplo para que me entendan. Pois imagínate unha persoa de uns 60 anos, non? Que lle gusta ese viño barrantes, espeso, que mancha, que chora, como din eles, non? Que moves a taza e pinga. A min ese viño non me gusta. A mí gustame un viño máis elaborado, máis fino. Entón, se eu bebo ese viño e digo que é malo, non é que é malo, non me gusta a min. Entón, é difícil o poder valorar realmente, porque nós non somos críticos gastronómicos, ne somos enólogos como para poder determinar se ese paisano fixo o viño, non. Hai outros que dan unha acidez de estómago que non aguantas con eles. Claro, Pero que... bueno, él nos preguntaba se hai sitio donde podas comer ben, que digas, aquí vou inda que sea solo pola comida. E que non podas beber o viño. Ai, non, pero non o podes decir. E logo, cando vais a subir a Instagram os vídeos, tedes aí un pouco de debate de, mira, o viño este non me gustou, pero dices, pero a min sí. Non, porque, bueno, ti tamén bebes blanco, Juan bebe tinto, entendo que cando vais a un sitio, oye, eu vou a probar o tinto, porque ou ti probas yo tinto a Juan. Non, Juan proba yo... probar, Probamos a ver, os dous. Ah, Os dous bebemos, o sea, eu bebo case sempre le blanco, el bebe tinto. Dani e Ruth beben... Depende do día. Sí. Depende do día. Dani é máis de tinto, é máis sí, de tinto, e Ruth é máis tamén casi de blanco, depende do sitio. Pero probar, así que eu bebo blanco, pero probo o do tinto. Porque hai incluso tintos que a min gustanme. O sea, este ano eu bebo sempre blanco, pois no Furancho... Este año é máis de tintos que de blancos. O Alto da Aldea, que é un furanchazo da hostia. O top. O top. É a hostia. O top dos furanchos. En Goián, en Tomiño. Ten bo viño, ten unha comida increíble, e que o ten todo. E eu este ano, a pesar de beber sempre blanco, aí bebín tinto. sí. Sí. Non quero meterme en sardíns, pero por exemplo, a miña moza tamén lle gusta máis o viño blanco, a mí me gusta máis o tinto. Pode ser que a vos guste máis o blanco e a nos o tinto? Soledes velo que normalmente... Normalmente sí. Normalmente non é bo facer unha así generalizar, pero normalmente sí hai máis mulleres que lle gusta o branco que homes. Eu creo que hai máis homes que toman tinto que branco, creo, pero non é bo generalizar. No, o sea, pero bueno, Non. é que como comentas, a caballa que vades tamén gusta blanco, digo, bueno, a miña tamén é certo que lle gusta blanco, normalmente igual por ser máis afrutadito, máis fresquiño. Por exemplo, o meu pai tamén é de tinto, de que teña É potencia. que os homes, a verdade é que ti vas aos furanchos e ves os homes que hai os típicos señores maiores que van Non solamente a beben tomar
Aí non ves a nin Dios tomar o viño blanco. No. Nin Dios. De feito, me parece que sea ácido, que sea forte, que... Típico Barrantes, o É o que que che decía Juan, decía, o que eu chora, antes. o Sí, que tal. sí. E claro, nos iso é... Claro, iso... Isto quere un pouco de gaseosa. Claro. Igual cos anos, non? Tamén se pide máis iso. Bueno, vamos a seguir, que teño máis cousiñas por aquí. Que importante, nos furanchos a comida caseira, Sí. Porque iso ao final nos restaurantes moitas veces, non digo de franquicias, McDonald's, Burger King, un deseño superindustrial, pero non, a veces ese señor, esa señora facendo o guisiño, esa tortilla, eses ovos da casa que cada vez hai menos, pero sigue habendo, non? Ou de horta, non? De hoy matanza do porco e facemos co porco a tapa, non? É como estar na casa da avoa. É como ir a casa desa avoa, esa tía do pueblo que cociña ben, ou non? É así. O malo é que sempre hemos valorado nos furanchos que a comida sea caseira. Están pouco a pouco van entrando que outras sea cousas. coas cousas de os ovos da casa. O da horta, o que ti dis, o da horta, o porco ou tal, cada vez limítanos máis e máis e máis. Xa non poden poñer ovos de casa, por exemplo. E por moito que querramos comer o que queramos, non se pode. A Xunta ten unha normativa. Solo deixan, hai un listado de 11 tapas e desas 11 tapas, cada concello escolle 5. E ti tes que poñer. Cales son esas tapas? Máis ou menos podría decilas. Eu creo que podemos numeralas, ese non teño aquí unha chuleta para poder... Vale, mentras buscas a chuleta, é certo que as croquetas, non sei se as croquetas están nesa lista. Están. A min dixo a miña cuñada outro día que ano pasado foi a un furancho, creo que era Gondomar ou pola zona, que había croquetas caseiras. Ahora son congeladas, iso que non lle gustou. Bueno, mercadas industriais. Eu creo que hai cada vez hai menos furanchos que poñan croquetas, É certo que cada vez hai menos porque eu creo que as croquetas é unha das tapas que dá traballo facer. Claro. Entón, cada vez hai menos. Pero hai nos que as fan caseiras, Sí que os hai. Hai algúns que non, pero a maioría que os teñen son caseiras. A ver, xa está Juan co listado. Xa teño o listado. Juan, a lista... Vas a decir os 11... As 11 tapas. As 11 tapas dos furanchos. As 11 tapas que nos deixa a Xunta poñer, e desas 11 o Concello elixe 5. Vamos a aclarar unha cousiña. Son 11, pero hai algunhas tapas que contan como unha. Ti podes ter dúas, pero contan como unha. Ahora o explica... Decimos. Tabla de embutidos queixos. Pementos, variedade padrón. Orella, chourizo. Ise, orella e chourizo, Conta podes unha. ter os dous que conta como unha. Vale? Zorza, lomo, raxo. Costilla. Non se meten na preparación. A fala de costeletas, poden ser fritas, poden ser asadas, poden ser A adobadas. elaboración ti a faz como queiras. Ben. Ovos fritos. Hai quen os poñe así, hai quen o pon encima dunha rebanada de pan, como se fora un montadito. Ou non? As patatas no furancho non poden estar, por moito que sean de casa, non aparecen no listado. Sardiñas ou jureles a brasa, que hai moita xente que non sabe que nos furanchos se pode comer pescado. Hai moi poucos, non onde se poden comer Dá peixe. moito traballo. Claro. Facelo. Callos con garbanzos ou alubias. Tortilla de patatas, empanada ou empanadillas e croquetas. Esas son as 11 tapas. E desas teñen que elexir 5. Cales son as vosas tapas preferidas desa lista? Que máis vos gusta? Eu sempre que vou un furancho teño que tomar orella. Orella, que rico. Con pimentón e aceite de oliva, non? Sí, E mollar pan. Temos un sitio donde a fai con limón e ajada, ou con allo e limón, frita, está impresionante. Iso onde? No mismo do Enole. Está todo boa, entón. Non é porque sea publicidade, é verdad que... Sabes que pasa? Que tamén despois ti, os donos do furancho, por moito que ti teñas esas tapas, como non se meten na elaboración, como as elaboras, hai xente que non se complica nada a vida e fai a zorcea así, a orella así... Sota caballo rei. Eu fago así. E hai outros que dinlle costilla, pois a fago adobada, guisada, tal cual. Outros a fan a brasa. Outros as pan fritas ou tal. E, por exemplo,
Orella. Tía orella cómela sempre cocida con pimentón, aceite, tal e cual. Pois aquí neste furancho, por exemplo, por darlle un punto, poñena fritida con allo e limón. O raxo todo Dios, o pon... Bueno, o lomo o hai algún que o fai en tacos, que normalmente os raxos que faen en tacos soen estar máis jugosos porque non se fai tanto na plancha ou na sartén. A veces a elaboración é tan dispar que o simple feito de facer unha tortilla nunha sartén cuadrada, e que a tortilla sea cuadrada en vez de ser redonda, chama a xente como se... Mellor a tortilla non ten nada, sabe, como calquera outra. Está boa, pero bueno, pero é cuadrada. Teñen tortilla cuadrada. Claro. Como iso é? A xente, vamos ali que hai tortilla cuadrada. Claro. A veces tes que, como ao final tes estipulado eso, tes que facer un pouco desa variedade, facerte ver esa diferencia cos demais, un pouco para ter esa personalidade. Competición entre furanchos, entonces. Sí que hai. Por exemplo, claro, a ti dinche embutidos, non? Nas tapas. Dentro de embutidos ti podes poñer moitas cousas. Esta charcutería enteira, non? Home. Porque ves ali... Ti podes poñer moitas cousas. E, por exemplo, este de gollando que falábamos antes, ponche un carpaccio. Ojo, Un carpaccio. De delicatese. cachena, de variedad Ay. cachena. E claro, mete como embutido. A variedade cachena é un, bueno, por se a xente non o sabe, é unha raza autóctona nosa galega. El as cría. Entón, El é ten del. as cachenas. É del. O sea, é impresionante. Vou ter que cambiar máis furanchos a partir de agora. Bueno, decías antes, perdón, o das tapas favoritas. É unha das cousas que valoro moitísimo eu e os nosos seguidores. É unha das preguntas máis feitas. Donde teñen empanada de millo? Iso cheva, é verdad. É verdad. Donde hai empanada de millo? É unha das cousas que máis pregunta a xente. É unha das tapas máis buscadas. Por favor, conta onde están as empanadas de millo. Empanada de E as millo, boas, de me millo dirás corvo mellores. tamén pode ser. Exacto, de millo corvo. Hai algunhas... Empanada... Tamén na do enólogo, non? No, Non, non. Pois non. A mellor empanadas de millo que hai son do Cadaval. Eu teño dous. Para mí o primeiro o Cadaval. Sí. As empanadas que fai esa muller que o aprendeu da súa nai, que aínda está ali no furancho. 94 anos ten. Sí, Chama Cadaval. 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 Son as mellores empanadas que hemos probado nun furancho a noso parecer. E de que están recheas? Pois un pouco de todo. Pois atende zamburiña. Oh. Atende, como era? Pulpo Mira, con... pulpo con tetilla, choco, sardiñas, Zamburiñas. bacalao. Bacalao. O sea, Esa muller fai, cando está aberto o furancho, fai, di que entre 10, 12 empanadas de millo cada día, Normal. É que eu creo que a empanada de millo é unha das cousas máis ricas que E se ben, fai. chegas ali ás 8:30 da tarde xa non hai. xa non hai empanada. Porque normalmente o horario de furancho que soes? 6, 7. Depende, normalmente abren todos a partir das 7. Das 7 a cerra. Despois hai algún que te pode abrir pois no horario mediodía, do non? mediodía, Ao fin de semana, Son moi os viños, pero moi contados. Precisamente o que máis busca a xente, quizás sea os que abren polo menos o fin de semana ao mediodía, e hai moi pouquiños, porque claro, ao final os donos dos furanchos teñen traballo E tamén. teñen que descansar. Claro. E despois no horario a gran maioría abren de xoves a domingo ou de xoves a sábado, hai moi pouquiños que abran durante a semana, pero hainos, hainos. Eu quería decir unha cousa, porque moita xente igual, bueno, non sabe ou si sabe, que aínda que haya recollido o viño, ese furancho teña o viño aí, as viñas se teñen que coidar todo o ano.
ese non é un traballo, o viño non aparece nunha xarra, nunha barrica por obra do Espírito Santo, ese ten un traballo moi laborioso detrás, de moito sulfato, de moito podar, de moito traballar, de moitas horas nese campo. Entón, eles, aínda que teñen o furancho aberto e teñen o viño, xa están preparando a colleita do ano que ven. Entón, teñen que descansar, non poden abrir todo o día, non... É un traballo duro do furancho. Sí, non, é un traballo moi duro. Eu recoñezo que o meu pai tiña viñas, é unha tortura, andar a podar, a pasarlle sulfato varias veces. Iso é un dos problemas que estamos mirando. Que os furanchos morren. Cada xente, os donos dos furanchos son xente maior, a gran maioría. Os fillos non están pola labor de seguir, non co traballo do furancho, o que non están dispostos é a seguir co traballo das viñas durante todo o ano. Como isto non cambia, desaparece, é unha pena que unha tradición así morra, é unha pena enorme. En vez de axudar, están poñendo cada vez máis trabas. Porque claro, entendo que cada ano igual hai menos furanchos que abren, ou de momento se mantén... Van a menos. Ti date conta que non ten moito sentido, porque facendo unha crítica constructiva para nosos legisladores, o que queres é potenciar o agrario, non? Ti o que queres é que non haya terra sin cultivar, vale? Se para ti poder cultivar esa terra tes que facer 1000 papeles, 1000 problemas do Concello, da Xunta, legislativos, 1000 cousas, ti non te vas a meter a romper a cabeza, a romper o lombo nesas viñas para despois simplemente vender ese excedente de viño nesa época levar 4 duros. Non, porque se ti non tes un recoñecimiento, xa sea o monetario ou por afición ou porque che gusta, ti non vas a partir o lombo e vas a perder o teu tempo por nada. Nadie, ninguén traballa por amor ao arte. Tens que ter algo. Se non é cartos, pois é unha satisfacción, pero ten que poñer as cousas un pouquiño máis fáciles. Aí entramos no debate de da hostelería, os furanchos, pero ao final hai que ver que hai moito traballo detrás, moitísimo traballo. A xente eu creo que non se dá conta deso. O tema do debate hostelería furanchos falaremoslo logo. Tamén se soe comprar, non sei se sabedes vos, se soen comprar uvas en moitos furanchos de bollo. Non poden. Non poden. Supose que non se... O sea, non pode. Se compras a uva... Se non eres un furancho. Xa non eres... Pero habrá os que digan eu fago 1000 kilos e compro outros 1000 e xunto... Pero se o fas... O fas así. O fas así porque entón xa non é o teu viño. Date conta que tes un control vinícola donde a Xunta mira a túa produción, mira cal é o teu excedente e mira canto podes vender. E según ese excedente, habrá unhas tablas e uns cálculos estadísticos, te din que máis ou menos ti podes estar aberto 1 mes, 2 ou 3. Se ti non tes viño, non podes estar aberto 3 meses. E non podes comprar viño, nin podes comprar uvas. Claro. Comentábamos antes o tema de os turistas que veñen moito a Galicia, cada vez veñen máis. Ahora notades vos sobre todo que xente de fora vos pregunta, non? Cando veñen aquí a Galicia, que furanchos poden consumir, que non. Cada vez hai máis ese turismo de furancho, vostedes que notalo, non? Que veñen aquí a xente de fora, digo, os madrileños, pero veñen moita xente de fora que queren probar o tradicional de aquí. E ven como unha alternativa boa os furanchos, porque algo que non teñen nas súas zonas. Que a maioría non saben o que. Claro, non coñecen e logo din, ostras, é barato, bebes, comes ben. Eu creo que é algo perfecto, non? Como cando decías, tío do Comiño Santiago, que tamén viñan aquí os turistas e dicían, joder, que durmes barato, comes barato. É como, eu creo que é o lugar perfecto onde a xente que ven de fora disfrutar da nosa gastronomía e ainda por riba bo prezo. A nosa terra sempre se deu e se dixo que é un destino gastronómico, porque se pos a pensar en Galicia onde podes comer mal, eu creo que ninguna parte de Galicia.
Entón, cada vez máis hai ese turismo tanto de viño como de comida. Sobre todo máis aí, Lorena, que polo Instagram temos seguidores de un montón de sitios, tanto de España como de fora. Outro día, pois, escribía un brasileiro que viña a pasar 15 días aquí e quería saber. A ela le Queren que lle fagamos rutas. Claro. Dinos donde ir aquí, ali, alá, Que tal pido cosa. alí, que como alá, que viño mellor é así. E chamaslle, bueno, claro, é certo tamén que o ano pasado salimos na televisión española, fixéronnos unha entrevista No telediario. no telediario e tal, e claro, cando saiu o verse en todas, empezou a hostia, Entra isto xente. que e Claro. tal. Xa temos seguidores que veñen en autocaravana desde Cataluña, desde Asturias, desde tal, pa vir só as rutas dos furanchos. Carai. Porque logo no voso Instagram, para que a xente tamén que entre, como tedes organizado? A xente pode ver furanchos por zoas, tedes un pouco, pues, neste concello hai estes, nestes outros. Logo, se vos preguntan, vos soedes asesorar, oye, pues, se queres neste sitio, ahora hai aberto este, como organizades para que a xente estea ao tanto? No Instagram vou subindo os que vamos visitando cada semana, non? Aí podes ver como reportaxe, digamos, o visual e as historias que vamos recordando cada día e tal e cual. Para encontrar un furancho que é o mapa o tal, non, no Instagram non, pero para iso temos a web que está o maior mapa ou o único furancho del mapa. Como diría o noso alcalde, temos o maior mapa de furanchos do mundo. Sí. Do mundo. Por qué? Porque temos un mapa dinámico, vivo, que cada vez eliminamos e poñemos furanchos en toda a zona do sur e do norte. Tamén están catalogados pois con unha cunca, o señoriño do noso logo, eso é un furancho no mapa, e despois con simplemente unha cunca negra, o nome de Guía Furanchín é un mesón, unha tapería ou unha bodega, un bodegón, non? Entón, ti estás, pois imagínate, estou en Santiago. Donde como en Santiago? Pois entro no mapa e miro o mapa de Guía Furanchín donde podo comer aquí. Estou en Cambados. Pois que furanchos hai en Cambados? Pois aí te aparecen ou en Cangas, ou en Mos, ou en Redondela. Entón, creo que a última vez que mirei, creo que hai 163 furanchos no mapa postos, e despois tamén un montón de locales de hostelería. Realmente estamos metidos nun berenxenal tremendo, porque temos o Instagram, o TikTok, a web e o Facebook, con un montón de seguidores en cada un deles. E xente preguntando e comentando. Claro, entón, ao final, vas derivando, contestas, Bueno, perdón, eu no Instagram contesto a todo Dios, Sí, pero eu non. Os meus son un pouquiño máis peleones que son os de Facebook. Pero... O Facebook é unha... para un rango tempo, ¿no? É para un rango de idade máis maior. Entón, hasta fixen un vídeo tutorial donde explicaba como entrar no mapa para poder ver como a donde ir, porque nese mapa ti cando pulsas lévate con a geolocalización a donde está o furancho. Non só te pon o nome, te pon a geolocalización do furancho. Entón é moi práctico. Tiñades que facer, así como hai sodes a guía Michelin de furanchos, sí. Tiñades que facer uns premios de furanchos. Pues este ano este furancho tiene su estrellita, no, su cunca furanchín. Unha cunca furanchín. Claro, unha cunca. O pensamos. Xa o temos O temos pensado. Sí. Pasa que igual sai logo aí a competición, ¿no? Que cabróns que se cederon ya cunca, no, que nos falta nos para que non a tiñamos. ¿No? Bueno, tamén... Tamén entramos no debate do paladar, non? Claro. Claro, depende. Sempre tiña que ser para o gusto dos catro. É moi difícil poder decir, pois, este ben, este mal. E date conta que tamén nós, cando isto se creou e despois o fixemos un pouco, entre comillas, máis un hobby, máis un pouquiño máis profesional, sempre a nosa labor foi cuidar e axudar o furancho, non?
Porque ese home de 65, 70 anos, ese home maior de campo, non ten redes sociais. A ese home o vai a xente nativa da zoa, ou o seu fillo ábrelle un perfil, ou non o conoce ninguén. O chedín que está ali, o teu tío, o teu primo, o teu amigo, ou non chegas ali. Entón, que ese home teña xente, que ese home poda vender ese viño e que ese home teña un mínimo de beneficio, foi polo que nos montamos a Guía Furanchín para axudar esos furanchos e que non morresen. Claro. De feito, ti ahora vas a un furancho, ti mañá, o sea, o venres mismo. Non que o venres traballas. Pero bueno. Os xoves. O xoves, pois o xoves é moi bo día para ir aos furanchos, ves? Moi bo día. Sí, porque un dos sí, mellores. porque é un día que non chega a ser fin de semana, pero está preto, xa hai algúns que Xa hai abren. ambiente. É un día que, sí, é un bo día para ir. Ti chegas ahora a un furancho e non é como antes, que solo entrabas e mirabas os 4 abuelos ali. Non, ahora hai xente Xente xove, xoven. moitísima. É que a Pero- xente cada vez custa máis. É que hai máis xente xoven que maior casi hoxe en día. Ahora o que se Aunque leva, quede un como pouco Bueno, eso bo si tamén tal, que ver. nós temos moito que ver, porque mentras non apareceu nas redes sociais, o que decía A Juan... xente o que quere é isto. O móvil, Claro. e deslizo. E mira, gústame. E que ao final 30.000 seguidores, cuidado, que son 30.000 funancheiros que queren saber onde estades. Outra pregunta, a decidas que habría os funanchos saben entre decembro e suño, suyo, depende da variante que decías, se te razón ou non. Normalmente, que máis común, en que épocas hai máis furanchos abertos? Van variando, pero hai unha época que digas, pois, maio, suño ou... O que menos abren no mes de decembro, eneiro, hai pouquiños. Eu creo que cando máis abren é no final, xa acercando maio, junio, julio, os que poden, e senón os 3 meses anteriores. Febreiro, enero, febreiro, marzo, abril. Pero algunha lección que especial? hai algún... Básanse sobre todo no criterio deles, da comodidade deles, sobre todo. Hai furanchos que non contemplan na súa cabeza abrir no mes de marzo, abril, maio, porque vou a traballar aí o furancho, non? Eu abro o furancho decembre, o xaneiro, febreiro, tal. E outros que, evidentemente, se quero traballar ben, se quero que veña xente, abro en... E se teño unha zona Claro, exterior, cerca de verán, se claro, zona de praia, Hai non? algúns ahora, o sea, hai algúns furanchos dos que abren ahora. Pa min a mellor época dos furanchos porque gústame a zona exterior. a primavera. É agora en abril, maio, xunio ou maio, xunio, xulio. Fa un pouco de calorociño, xa, non? Podes estar fora, podes estar dentro. Claro, claro. Podes levar as túas mascotas. Xa. Eso, que hai moita xente que non sabe que hai moitos furanchos donde permítense levar as mascotas e despois a todos os furanchos a xente que quera levar a súa comida e solo beber o viño está permitido. Sí. O sea, ti non tes por que ir a comer o furancho. Ti vas ao furancho, pides esa botella de viño, esa cunca de viño, e se ti te queres levar unha empanada, un bocadillo, unha lata de sardinas, podes levalo. Ou centolos. O centolos. Pero é común iso, pasa que ves as... Cada cada vez vez menos. Sí, non? Cada vez menos, É que porque a ao final xente, cociñar- claro, faise cómoda. Pero mira, saliu unha noticia a semana pasada de que queren os hosteleiros o que queren, o que lle piden a Xunta é que non se lles permita aos furanchos poñer nin as 5 tapas, que a xente leve A súa comida da á súa casa. Se eso pasa, os furanchos morren. Sí. Porque o que ten que ver a xente é que o mundo evoluciona. O mundo non vai para atrás, o mundo vai cara adiante. As xeneracións cambian. E o que para nosos pais era algo que era hostia, hoxe en día para nós non, porque nós non traballamos e non queremos chegar o venres, o jueves, eso non quer decir que eles non traballaran, por Dios, se traballaban igual máis que a nós, pero nós igual por xeración somos máis cómodos, non vamos a coller e facer comida na casa para ir ao furancho e beber viño, non? Xa casi vamos e compramos unha botella de viño e comemos na casa e bebemos na casa, non vamos ir ali. Se eso se consegue, os furanchos morren. Sí. Sí. Eso está clarísimo. Ou morrerán a medida que os vellos morran.
Pero bueno, hai 30.000 manifestantes en Guía Funanchín que irán a proteger este patrimonio. Esperemos que sí. Veremos o que pasa. En que zoas hai máis furanchos? Sen lugar a dudas, bueno, os furanchos son das Rías Baixas, sen lugar a dudas donde máis furanchos hai en Redondela. Redondela é Redondela. Pero alguna razón especial se congregan ali a maioría. É tradición, os furanchos naceron en Redondela. Sí. Temos o furancho Verdomás, verdad? Sí. O máis... Se non é o máis antigo, é dos máis O antigos. sea, ali vas a ese furancho, senteste como con están Juan, na casa. senteste ali na casa, ten o seu sardinciño baixo da casa, leva toda a vida. É como o teu avó, vas ali e ves os netos traballando, levando ali as platos da comida, porque unha cousa que non sabe moita xente que din é que os furanchos non teñen a xente contratada. Non é, perdón, Unha familia. non, é que a Xunta non lles deixa contratar a xente. Non poden, é ilegal contratar a xente. Teñen que ser só membros da familia e da primeira xeración. O sea que non ve, a xente moitas veces fala sin saber. No, claro, é que non poden contratar a xente. Se contratan xente están facendo algo ilegal. Tens que tirar do teu irmán, do teu sobrinho, porque É a primeira imposible que xeración sea, é imposible. É imposible. Xa. Ningún o cumple. O viño nos furanchos, sarra e cunca. Ou varía según o sitio. Nunca pode estar nun furancho vino embotellado, por normativa así o di. Entón ten que sair da barrica ou nunha botella aberta, xa sea de zumo ou do cosexa, unha xarra. Eso é ser como un viño tinto, un cunca e viño blanco no baxiño este de cristal finiño, baixiño. O viño, en case todos os furanchos poñen cunca. Cando hai en algún que o albariño, poncho nos vasiños chatos estes que dis ti, hai en algún, creo que un dous, sí. Pon copa. Pero es que poñen copa porque son viños. Pero de gracia en copa. Pero é que se ti Pero tomas, eu non sei se ti eres bebedor de viños, non? Sí. Pero imagínate que non sei, por decir un nome dun viño coñecido, un Terras Gaudas, non? Ti tomas un Terras Gaudas nunha taza e non che vais a ver igual que isto. É unha taza de porcelana, non é unha... Entón, hai viños que son dignos de beber en copa. Increíble, pero hai furanchos que teñen viños que pagarías por eles por viños embotellados moi botella, bons. sí. Sí. Pero creo tamén que a máxia dos furanchos é bebelo en cunca, non? É dicir, É a tradición de todo. esa Sí, sensación claro. en sebre, de decir, poñen chasarra e botar a cunca, e notar como ese, a veces, se teñen ese golpiño a taza, que notas esa sabor a cerámica, non? Sí, se buscamos o enxebre o tradicional, lóxicamente vas a ese furancho donde te atendes esa persoa maior, donde tes a esa cunca, donde as mesas non hai ningunha que sea igual, donde te pon a vajilla e te pon esa vaxilla de arcopal que ten 40 anos ou ves ese tenedor e dis, ostra, a miña tía tiña unha vajilla así, ou ese tenedor e tal. Eso é a esencia do furancho, pero furanchos hoxe en día podes ter pois ese chan de terra, esa cunca, e tamén podes ter un furancho bonito, cuidado, que tes cuidas esos detalles, tamén son furanchos. Gracias que temos os dous, quen quere algo máis rústico, máis enxebre o ten, e quen quere algo máis, un pouquiño máis bonito para facerse selfie, esa boa foto tamén o ten. É que agora hai moitísimos Instagramer que van de Cada vez furanchos. Cada vez máis, sí. E temos que correxilos, porque moitos van a furanchos que non son furanchos. O sea, e prezos. Decías antes que se podía comer por 7 euros. Antigamente. Antigamente, hoxe en día como é? Porque tamén vin no vos Instagram que sodes compartir os prezos que son andar entre 4 ou 5 euros medio litro, 7, 8 litro, non? Sí, depende do furancho, Depende pero un pouco por aí. do furancho. Pero eu que sei, se antes decíamos que tiñamos unha tarifa plena de 7 euros, Hoxe de canto. de 12, podemos dicir que de 12? Eu me atrevería a decir Que de 12 por persoa. 12 por persoa, sí. Como vos gusta vos? Cando vais un venres, bueno, claro, vos compartid, porque media sarriña para cada un, compartir dos, Cando tres vamos platos. os 4, Sí. sempre
Tiven que comprar un alcoholímetro. Sí? Sí. O levo no coche. Porque claro, Hai que dar un paseo despois de cear, entón. claro, moitas veces non sabes. Entón, lóxicamente, ante todo a seguridade. Entón, eso de ir e non beber nada non pode ser. Entón, o que conduce sempre bebe moitísimo menos co resto. Igual bebes 2 tazas de Media viño. Mira, se vamos os 4 bebemos, se está moi bo o viño, igual 1,5 litros. Claro. Se non está tan bo, igual bebemos 1 litro solo. Por persoa. No, ai, sí. No, home, Bueno, no, se bebemos 1 litro por persona, madre de Dios. Claro, que Non chegamos a o meu pai casa. sempre di que o viño da casa non Ai, non que va. Non Sí, emborracha, home. non Mira, ten hai nada que ver. algúns viños que 13 grados, sí ou non? Sí. 13 grados, son grados, O sea, bueno, é do alcoholímetro que decías. Sí. Das que che dá rojo, verde ou che di Non, canto te tes? di a... Sí, sí, sí. Sí. Busquei un alcoholímetro xa que Pero que precio? que funciona. Iso pode interesar a moita xente que Un vai a hacer. alcoholímetro, pois mira, eu son, como di ela, son moi rayado para esas cousas. Entón, eu sempre que vou comprar algo, fago unha investigación de campo, non? Claro. Entón, empezo a buscar cal é o mellor, cal funciona, non? Porque eu sempre digo que en todo na vida, na miña vida, se eu gasto 10 euros e me fai a función, non me doe. Pero se gasto 10 euros e non me fai a función, foi caro, non? Entonces a veces a miña avoa díxome fai moitos anos, filliño, ti compra como un rico e cuida como un pobre. Que lle digas canto vale o Bueno, sí que me lío, sí que me lío. Que lle digas. No, pero gustou, eu penso como a ti, gustou me introducir. Pois non che quero mentir, pero creo que cerca de 60 euros. Cerca de 60 euros. En Amazon. Sí, sí, en Amazon. Vamos, sí. que te interesa Sí, dalle. sí, en Amazon. Claro, mellor en Amazon que igual en AliExpress. Sí, polo menos este é un alcoholímetro que vende Alemania. Moita xente igual non o sabe. Aquí en Galicia, bueno, aquí en España non é obligado, pero nos restos dos países de Europa é obligado que ti leves o alcoholímetro na guanteira. Ti, se tes que circular co teu coche por Francia, tes que ter un alcoholímetro, por lei. Están obligados. Entón este alcoholímetro está homologado e aparte cada ano fanche unha revisión en Alemania previo pago, pero o axustan para que non perda ese calibre, que siga funcionando ben. Claro, é como da policía, non ti soplas e dache o que... Non é igual, porque a policía seguro que vale bastante máis, pero bueno, sí, vas soplando, creo que durante, canto son, 5 ou 6 segundos vas soplando e despois te di o que marcas. como da Guardia Que Civil. interesante o alcoholímetro, tomar Sí, nota non. aos que pregusten os furanchos. Ou que inclúa o propio furancho un alcoholímetro. Sí, tamén. claro. Por un euriño soplas, veña, hai que vir de paseo e logo Ti xa... non des ideas que se non xa... Ahora vou vos por nun compromiso. Nun compromiso os dous, tanto a Juan como a Lorena. Vai empezar Juan. Tens que dicirme o teu top 3 de furanchos. O top 1 o teño claro. No, tens que empezar polo top 3. O top 3, vamos, pois... Ti vai pensando, Lorena, eh? É difícil, Mira que hai moitos. Non sei se queres facer unha media entre viño, entre o que se come, o bonito, o ben que te tratan, a vaixela. Mira, eu diría que para mí o terceiro sería o top 3, sería un furancho que hai en Salvaterra, que se chama Ponte Bien, que é un furancho máis enxebre, que comes ben, bebes ben, non podes decir que o viño é o mellor, pero sempre ten o ter bo viño, cociña moi ben, pero sobre todo é amizade, xa é como estar na casa. Entón, para mí, ese daría o top 3, o de Salvaterra. En segundo lugar, poñería... me quedo moitos atrás, pero poñería o Tarrastal, do noso amigo Xurxo Amoedo, por o seu traballo co viño, porque ten un moi bo viño, a nai cociña moi ben, pero sobre todo ten un bo viño e unhas vistas e un paraxe espectacular. E como primeiro, eu creo que aí non teño discusión ninguna, o de Goián, o Alto da Aldea, porque
porque o noso amigo Miguel pois o cultivar a súa propia variedade de cachena, o seu viño naquella zona do Rosal, Goián, teñen uns viños fantásticos, o furancho é moi, moi, moi bonito. Animo a xente que quera mirar, tamén vamos a facer un pouquiño de publicidade, a xente que quera mirar, temos moitos vídeos dos furanchos os que vamos e poden ver as cualidades e as curiosidades de cada un. Eu creo que me quedaría con esos 3. Podría decirte un 4, o cuarto o 4 na posición, o quinto e o sexto, pero creo que deses 3 para mí son os mellores. Esperemos ahora que la di algún diferente, senón non sirve repetir. Me gusta o top 3. Aparte, sempre está ben, son de diferentes sitios. E, bueno, diches boas referencias, está ben porque a xente que quere comecer a coñecer o mundo do furancho, pues, para ter unha referencia. Pues este fin de máis a probar lo vamos cambiar. Sí, e sobre todo, hai moita xente que está equivocada e que di que ti tes que beber viño para ir un furancho, non? Hai moita xente que se enfada cando dice alguén, non, eu fun, comín e bebí un auga. Sí, a esencia do furancho o viño, pero se ti por aquela razón non bebes viño, non te gusta, por que vas a perderte esa experiencia deses homes cantando, dese ambiente, desa comida, de estar como na casa simplemente porque non che gusta o viño? Non tendría sentido, non? Moi boa reflexión. Lorena, o teu top 3. A min iba a decir un taco como... Podes decilo. Jodeume aquí este home vivo, madre de Dios. Pero bueno, vou dicir algúns distintos que tamén me parecen que son moi bons. Top 3. Cadaval. O das empanadas. Cadaval. Sí. Empanadas de millo, esas ten... Sí, as mellores é que empanadas. ese home, demais, aparte de... O sea, teñen as mellores empanadas de millo que hai, pero sin lugar a dudas, pero ten un albariño moi bo. impresionante. E cando... Estou no meu top 3. Non iba a decir que aproveita a xente a ir, porque cando ese home non está, o fillo non sigue con el. No, Iso. é verdade, xa o dixo. Eu non sigo co traballo do meu pai. Ese home xa ten os seus anos, Xa o seu pai, o sea, o avó do que... de Diego, chamaban yo Alvariño, verdad? Correcto. Chamaban yo Alvariño precisamente polo albariño que facía. Moi bo. E saben da xeración anterior, pero este xa di. Cando meu pai deixe de cuidar as viñas, o furancho morre. Eu non sigo con el. Bueno, Cadaval, 3. 2. Non sei se cambiar. Bueno, vamos a ver. Yo sei cal vai decir. Gústame moito un novo, fíxate. Novo deste ano. Abriu por primeira vez. Corai. Sí, e hubo un gran... De feito, no noso Instagram é un dos vídeos máis virales que hai. E fíxose viral porque é novo, o dono, bueno, o home da dona é carpinteiro. Estuvo durante un ano preparando o baixo da casa con mimo, con cariño, con tal, e como é bonito, está ben coidado, xa non é furancho. A xente pusonos iso non é furancho, xa non... É un furancho, sí señores, é un furancho, que pasa que o trataron ben, e chamase a da canteira, está en Pollo. Bueno, e ten un viñazo catalán, para min, o... Catalán. O viño catalán, Impresionante. Pero cultivo aquí, entendo, non? Sí, sí, É sí, uva, é unha pasa uva que a variedade é a uva catalana. Impresionante. A verdad que ten aí estaba, tiña tinto, tiña albariño, tiña blanco país e tiña catalán. A verdad que antes de que vayas co top 1, con todo o que me estás contando, mira que son un ignorante dos furanchos. A verdad que se a xente coñecese todo o que contades, eu creo que todos seríamos fans dos furanchos, porque a xente vai por aí a beber viño malo, a comer mal, a comer comida prefabricada, quinta gama industrial, a que che cobren moito, porque tes un local bonito no centro de Vigo. E a verdad que me estás dicindo, digo, joder, a partir de ahora só quero furanchos, foi lo que me estás ganas de ir, ¿verdad? Hombre, que bo viño, boa comida, xente agradable, que lle colledes cariño a todo o tema, a verdad que se agradece. Pero bueno, o top 1.
É que o top 1 para todos é o mismo. Sí. Aí sí que coincidimos os 4. Cando nunca coincidimos en nada, en ese coincidimos os Sí, 4. o top 1 é moi complicado decir. É que creo que para todos o top 1 é o Alto da Aldea. Pero vou dicir outro que ainda non falamos hoxe dele increíble, é o Villa Preciosa. Sí. O Villa Preciosa, que está en Espereira, en Pazos de Borbén. Pazos de Borbén, a que perteñece? É que Pazos de Borbén non pertence a concello de O Redondela. Concello de Pazos de Borbén está pola parte de riba de Redondela. Está moi cerquiña, non é ese Pazos de Borbén é moi grande, non é o Pazos de Borbén que casi chega a Mundariz, non, está na zona de Redondela. Villa Preciosa. Villa Preciosa ten... O nome fai honor ao seu lugar, sí. É que che gusta dese... Pois mira, vou ser totalmente sincera, ten boviño, pero a min dali, o sea, ten as mellores empanadillas de grelos con tetilla e chourizo. As empanadillas son increíbles. E despois esa muller fai como a ver, empecemos polo que como o que falamos das tapas, non? Non, se te das conta, nas tapas non había postre. Non hai. Non lles permiten poñer postre. O único que os furanchos poden poñer como postre, supostamente hasta ahora que era unha norma non escrita, era a tetilla con marmelo. A poñían en todos. Ata que este ano en Redondela o marmelo xa non o poden poñer. Temos a alcaldesa en pé de guerra. Puxo as plumas e os colores. Quitoulles o marmelo este ano e acabouse, xa non hai marmelo. Entón, se queres poñer de postre tetilla, pon aí. O queso de Arzúa, pon o que queiras. Bueno, pois, iso en Redondela. Nos demais concellos non se meten, Pois o Villa Preciosa, esa muller que fixo, sí, tetilla con marmelo. Pois vou facer unha tarta mousse de tetilla con marmelo. Iso non falla. É impresionante. E con noces? Se lle pon noces? Non. Exacto, ponlle noces. Está É boísimo. que tiña unha tarta de queso aquí con membrillo e noces, galleta de noces e son é unha locura. Sí, está boísimo. Pois está ben, me parece moi interesante ese top 3 o de Juan tamén, sobre todo para que a xente pues, se queira así un fin de semana variar. Que conste, que claro, es que é un compromiso enorme. O sea, hai moitos máis, porque hai moito furancho o zapateira, o nati. Furancho e nati é o furancho máis enxebre que te podas botar a cara. Sí. O sea, o máis enxebre que te podas botar a cara é o furancho nati en vos. O furancho zapateira, ese home, ainda estivemos ali cenando o venres. O sea, ten viñazo, fai empanada de millo corvo, ten os ovos con o pan de millo fano eles, o sea, é que hai moito furancho, moi bo. E logo unha curiosidade que me pasa a mí, non? Cando vou a hacer restaurantes, sempre tes un restaurante preferido, que de vez en cando repite, porque ao final tes tantos furanchos que como este fin de semana que vamos. Vos ocorre que de vez en cando dices, joder, este fin de semana me apetece repetir, non? Sí. Como, pues, me apetece ir ali. Voume dar un homenaxe. Claro. Iso sí. vos ocorre con algún que dices, pues cada... Ou que acaba de abrir e antes de cerrar dices, no, antes de cerrar hai que ir, porque como un dos nosos preferidos, antes de que cerre, iso vos pode ocorrer, non? Sí, con estes, por exemplo, con estes top que acabamos de dicir, nos pasa. Sempre repetimos. Claro, porque vos vais os venres, pero é que soindo os venres non vos dá... Non, vamos os venres, vamos os mércores, vamos os xoves... Vale. A ver, na época de decembro ata marzo, igual solo vamos os venres, claro, porque tampouco hai tantos. O sea... Pero a partir de marzo a abril... Sí. 3 por semana. Vamos igual a 2-3 por semana. Mira que se nos encineran, tardamos 4 días en apagarnos, Sí, no, aí viño. Pero bueno, como dimo pai o viño da casa non é peor a auga. En na zona que non se falou nada, pero na zona de Vilaboa hai uns furanchos increíbles, Sí, tamén. Zona de Cangas, moitos, Vilaboa, a zona Bueu. de Vilaboa hai moitísimos, na zona do Morrazo e Vilaboa hai moitísimos. Eu só digo, tiñen que facer unha asociación de furanchos ou por vos a voz de presidentes, porque vendelos tan ben que a partir de agora xa non quero máis hostelería por aí diferente. Asociación de furanchos hai, sí, ¿no? hai provinciais, o que pasa que, bueno, teñen outra visión. No, hai que ser verdade. Bueno, para ir rematando, porque
dá gusto falar con vos, porque así a xente que fale é super interesante, pero salvamos un ratiño. E para comentalo tamén, e que a xente o coñeza. E como é o tema entre os furanchos e os restaurantes, que entendo que estará tamén pasando en Redondela polo tema que dis do Marmelo, comentar por encima a situación que existen os restaurantes ou as taperías, ou as que están abertos todo o ano, e que hai que ese conflicto entre furanchos e restaurantes ou taperías. Eu vou facer un pequeno inciso xa no primeiro. O furancho, que é furancho, ten que ser furancho e cumprir a normativa, e o hosteleiro ten que ser hosteleiro. Nin está ben que o furancho teña cousas que non está permitidas e que poda ter o hosteleiro, nin está ben que haya furanchos falsos, é dicir, un mesón, unha tapería que como pon o nome de furancho no seu cartel, engana a xente para que poida ir ao seu local aproveitando ese tirón de furancho. Entón, mal unha cousa, mal a outra. E ora xa che deixo a ti. A hostelería e os furanchos lévanse a matar. Lévanse a matar, porque según a hostelería os furanchos roubanlle a clientela, non? Cando é época de furanchos teñen menos xente. Eu digo. Non creo que sea certo, pero bueno. Eu digo. Se ti traballas igual de ben que un furancho, por que vas ter menos xente? Igual tes que mirar para o teu ollo, mirar para dentro e mirar que hostias estás facendo mal. Que é o que falla? Que é o que falla? Por que traballas menos cando hai un furancho aberto? Por que a comida do furancho está mellor e o viño do furancho está mellor? Porque ti, se queres, podes comprar viño da casa. Entón, é moi complicado. Digo que di Juan, a min ponme de moi mala hostia o dos... Eu non teño, son moi sincera, non teño tapuxos na boca na zona de Sanxenxo. Unha zona, claro, o sea, super turística. A xente sempre nos pregunta furanchos na zona de Sanxenxo. Ti sabes, buscas furanchos, ti, se queres por curiosidade, buscas aí en Google furanchos Sanxenxo. Vanche aparecer unha lista deles que é increíble. Furancho Juan, furancho Enrique, furancho non sei que, furancho non sei cuánto, furanchos que abren todo o ano. Claro. Que podes comer zamburiñas, podes comer navallas, podes comer cigalas, pulpo, podes comer non sei que. Non, claro, a xente de fora ven, proba iso e pensa que iso... A min é o que máis me fastidia, porque eu quero que a xente que non sabe o que é o furancho, que leve a impresión de saber o que é verdadeiramente un furancho, non que leve a impresión equivocada. Hai moita xente en TikTok, en Instagram e tal, influencers que non son galegos, ni moitísimo menos, que van a un sitio de poñencho, visitamos o mellor furancho e tal, empezas a ver, a min doenme os ollos, ver as zamburiñas, ver as navallas, ver, cago en diola, que furancho, pero que furancho. Iso non é un furancho, debería estar prohibido, que pasa que a xente tendría que denunciar. Iso que seas furancho Juan. Está protegido o nome de furancho pola xente. Pero nadie denuncia. Pero aí non fai nada. Porque non tes que poñer a denuncia, tes que non sei que che vaya a policía, que vaya a xunta, que vaya... Non fan. Claro, iso pasa como cando vas a Barcelona, che poñen paella para los guiris, e vai e por unha paella congelada e dices, isto yo poso. Ao final, claro, sempre hai xente que se aproveita deste tipo de... O tirón. Claro, é dicir, se o turismo demanda furancho, vas ter furancho todo o verán. Van, pero ahora págame as zamburiñas, págame todo o que teñas aí a prezo de no furancho, entendo, non? Sí, correcto. Bueno, pouca cousa queda xa, non? Sí, creo que tocamos todos os queda palos. Queda pouquiño. Colaboración, sabe? A ver, a vos suelen chamarvos os furanchos, oye, acabo de abrir por aquí, a ver se me podes gravar. Sí, sempre nos din de... Sempre non, bueno, evidentemente o que dicía Juan antes. Se é unha persona moi maior, non teñen redes sociais. Non teñen. Ou hai un fillo, un sobrino, non sei que, non sei canto, que vas por ali, visítalos, faz a reportaxe, tal e cual... ou senón eles non te chaman, nin de broma. Claro, porque bueno, estuve vendo as publicacións, pero é certo que entrevista ou co dono do furancho así, iso non é común que teñade, non mostrade máis ou menos o local, pero non sei se a veces mostrades. Falamos con eles, Sí. Pero son salir nos vídeos? Non, eles non. De feito non
gravámolos e todo para saber a historia do furancho e demais. Claro. No Instagram non dá moito tempo, é moito máis visual. O que facemos é ese tipo de que conte a historia do furancho e como é o viño, que graduación hai e demais, faise máis na página web, no reportaxe da web. Tamén vos digo, ahora que está tan de moda os podcasts, solo falta que ahora Guía Furanchín teña el podcast de furanchos. Pues Oxe, aquí, Carmiña, mira, contanos a tua historia. Temos un amigo que é o que nos axuda ca web, que fai moi pouquiño me dixo que podíamos empezar a facer podcast. Eu xa se dixen, Luís, non nos dá para... Nos, cada un ten o seu traballo. O sea, isto é como quen di unha afición, non? No teu tempo afición libre. que vos gusta, pero que vos leva moito tempo. Moito, o sea, editar, subir solo cada quen o día... sabe... Eu teño que dicir algo bo de vos, tanto Juan como Lorena, que falades moi ben, É dicir, entendo que subí os vídeos e digo, bueno, me gusta o que subides, logo podes vir aquí e a comunicación ser bastante susta, pero a verdad que os dous vos comunicades super ben, pois vos lo comento. A verdad que dá gusto que aparte que fagas vos traballo, pois ali probamos e ben, pero comunicando eso é moi vos, explicades moi ben as cousas, eu creo que é super interesante o que decides. Moitas gracias. É que nos gusta falar pouco. Bueno, pero a veces a xente fala, pero decir, que eu os estou escoitando e estou disfrutando moito todo o que contades, son historias que realmente aportan, é dicir, a xente que non sabe de furanchos, de joder, dades información moi valiosa para a xente que os coñece, e para min sobre todo que vos estou escoitando. Pois espérate a vir con nos a un furancho, xa contarás. Bueno, pois iso sería bo. Para vivir de cerca esa experiencia. Mira, isto. Mira, fíxate, falando antes, como estábamos falando de anécdotas, pasounos unha cosa. O ano pasado atopamos no Tarrastal, foi. Estábamos ali, acercóusenos unha señora de Coruña. De Coruña, pero eran de Coruña, e dice, meu fillo é fan voso de fai, a donde vades vos, vamos nós. Pero se sodes de Coruña, espera que che vou presentar o meu fillo que está morto da vergoña. Truxo os 3 fillos, ten 3 fillos, ela 3 fillos. Son de Coruña, veranean en Malpica, se mal non creo recordo. que sí. E veñen cada venres ou sábado, baixan aquí, beben, toman furancho, tal, non sei que, e volven pa Coruña. Atopámoslos o ano pasado, escribíronnos tal cual. Este ano fomos ao Pontevén en Salvaterra, estaban ali. Oh, hombre, outra... Es que ya sabéis, donde vais vosotros, vamos nosotros. Tú sabes, o sea... Es unha satisfacción increíble cando a xente recoñece o teu traballo. Claro que, a ver, por lo que me decides, non ides por ir, ides porque vos gusta o viño, a ti che gusta o blanco, a ti o tinto, porque sabedes, vos gusta ese disfrutar do viño e logo disfrutar da comida, porque ao final eu creo que é algo básico, decir, a xente que a mí me encanta comer, a mí o que me estás contando, nos encanta comer. Quero sair daqui e ir a un furancho, sabes? Pero que me decides, como unha boa empanada, que se hai sardiñas, que se hai un bo guiso, digo, joder, é que quero o viño se che gusta, e se che gusta o bo ambiente, se che gusta sair, estar en contacto con xente que hace a festa, pois eu creo que é algo ideal. E se ti cada vez que vos subides algo, a xente dice, joder, que se van, non vai estar aí por estar mal. Eu creo que é algo como cando dis que se estás en tal cidade tes que visitar tal cousa, non? Pois se ves a Galicia tes que ir a un furancho. Non podes marchar de Galicia sen saber o que é un furancho. A un furancho é verdade. A un furancho é verdade. Como, non sei, como ir a Valencia e non probar unha paella valenciana nun sitio típico donde ou irte a zona de Canarias e ir a un guanches, como se chaman? É que non me acordo. Son estes, é parecido, é como os baixos da casa dos mariñeiros donde eles preparan ese pescado do día. Guaches ou guanches ou algo así es. Ahora non quero meter a pata, seguro que xa me tirarán das orellas, pero algo así. Tes que vivilo, o sea, tes que vir, disfrutalo e velo cos teus propios ollos. Está moi ben ver o vídeo, está moi ben ver as fotos, pero se ves a Galicia e non vas a un furancho
Non biches o propio noso. Claro, e logo, aparte dos furanchos, e tamén na tempada que non hai furanchos, comentabas que visitades tascas, iso como elesides, o sea, a vosa elección vades probando e compartidos que vos gustan, aí como facedes? Sí, pois iso nos comenta a xente de mira, hai tal sitio, como non fai moito un seguidor nos dixo, pois tedes que ir aquí, porque aquí se come moi ben, o viño da casa, e pois vas, probas, faz o mismo que no furancho, pero fora da época de furanchos, pois xa sea un mesón, unha tasca, unha tapería. Nos cando empezamos, eu miro ahora os vídeos e as fotos, o noso traballo de fai 2 anos ou aí un ano e pico, é morro da vergoña. Porque claro, vamos evolucionando, eu tamén nos formamos, nos tal, cual, é certo que eu deume conta de que este mundo gústame, non? Preparámonos para traballar no Instagram, ao final, nas redes sociais, en tal, para dar a coñecer esa gastronomía. Queremos ir abrindo fora da época dos furanchos, dar a coñecer todo aquel sitio que nos pensemos e valoremos que se pode beber e comer ben. Claro, porque hai moitos que non son furanchos, pero vas a comer moi ben e beber moi ben. Claro. E creamos un contido moi bo. Claro, iso, que quede claro. Bueno, para rematar, non sei se tedes unha anécdota cada un dun furancho que vos guste, ou de algún día que vos íamos a recoñecer, ou algunha anécdota que teñades, que vos recordades, que sempre recordades con vosos amigos, ou que vos gusta contar de algunha experiencia en algún furancho que recordedes. Se tedes algunha. Eu teño unha como graciosa. Non sei se abrirá este ano. Hai un furancho na zona de Mondariz, bueno, pertenece a Covelo, que se chama Casa Parranda. A primeira vez que fomos pois nada, non o chamamos, chegamos ali e pedimos unha mesa para 4 e nos puso nunha mesa na parte de abaixo. Antes diso foi, chamástedes, Sí, non bueno, tedes. así un home deses no rudo e un pouco mal encarado. Non chamaste, non reservaches, pois non hai sitio, non sei Porque que. só se reservan os furanchos. En algúns sitios, en pouco, algúns se pode, en outros non, moi poucos. depende do propietario, do propietario. Este prefería que a xente o chamara para decirlle, "Oye, mira, vamos a ir tal ou cual". Bueno, o caso que nos puxo ali abaixo de todo, debaixo é un sitio moi bonito, nos puxo debaixo debaixo co can. Nos puxo co can. Co can preso, non? Sí, un can preso, un mastín grandísimo, cheo de moscas, e nos puso ali. Seguía mal encarado. Nestas, pois se nos ocurreu decirlle, mira, que claro, non avisamos, pero bueno, non habrá outra mesa, tal, e que, bueno, vimos desde Vigo, somos os de aquí a Furanchín. A caracho. A caracho. Deixou o can alá e nos movímonos 4 mesas pa diante. Xa empezou a ser amable, xa cambioulle a cara, xa... Pero non tanto polos seros daqui a Furanchín, non? Eu creo que foi como estes 4 que veñen aquí, a que veñen, e de repente, ostra, pois mira, para que veñan eles, pois igual... Xa vos coñecían. Exactamente, sí. Claro. Sí, Bueno. ese home, por exemplo, conocíanos por Facebook. Sí. E dos antiguos, claro. Claro, pero ao final vos, tanto furanchos, xa vos tratan con outro cariño, pero non por trato de favor, non, ao final vos coñece, non? É como... Mira que a xente pensa que moitas veces que por ser os de Guía Furanchín imos ali e temos mesa asegurada. Nos facemos cola como todo mundo, nos pagamos como todo mundo. Aí, como ten que ser. E se chamas a un furancho dos poucos que reservan, mira, terás... Da igual quen seas, o sea, non tes trato de favor. Non tes... Poden ter o detalle de que se invitan a un viño en Bichante, pero trato de favor, non. E Lorena ten algunha anécdota de furancho? Pois mira, ainda nos outro día, a verdade fai... Pois mira, por recordar unha de fai pouquiño, indo hacia un furancho íbamos... Claro, cando vamos a modo de traballo de que vamos a facer reportaxe, vamos ca a noso uniforme, non? Camiseta corporativa e tal. E deixamos o coche lonxe para dar paseo despois de cear. No, porque non había sitio para aparcar. Sin máis, estaba a tope o parking e deixámoslo lonxe. E íbamos andando os dous ou 3 coches.
Son os de Guía Furanchín para unha foto de nós. Para nós aún é. Sí, somos xente normal. Date igual, a veces incluso un pouco de vergoña. Bueno, porque son dos faladores, non? Porque hai xente que como que, o sea, algún cantante, algún músico amigo me dice, cando te pan, que faz? E eu, non sei que decir. Digo, e que tal? E a veces quedanse calaos. E dicen, hola, Arturo, non sei que. E quedanse calaos. Digo, bueno, pues ao final ser faladores. No, nos falamos como, con... bueno, que? Vir por Furancho? Sí, nos falamos con eles, Falamos lle con preguntamos, e lle decimos, mira, que che gusta, que non che gusta, como podemos mellorar, porque ao final esa xente que te sigue tamén é crítica. Sí. Nós tamén queremos aprender mellorar. E ao final eles che dan unha visión que ti igual desde dentro non tes. Entón sempre lle preguntamos que gusta, che non che gusta, tal, pois podías facer isto un pouquiño máis fácil ou podías poñer, a veces Fai pouco escribironos dicindo Sí. que por favor añadíramos nas nosas Redes sociais. nas publicacións se os furanchos os que tiñan acceso para persoas de mobilidade reducida. reducida. E dixen, Pois mira, é boa pois idea. é verdade. O sea, hai moita xente que vai en silla de rodas ou en muletas ou no que sexa. É bo saber se podes ou non podes acceder. E xa o estamos poñendo. Sí. Bueno, Juan e Lorena, vou rematar Sí. cunhas preguntiñas que sempre fago nos podcast. Veña. O que si vou comprobar que siga grabando, pois salvamos un ratiño. E a ver, Sí. non vai ser que o móvil se pare e non poida gravalas. E agora vos poder falar. Veña. É o que ten cando un está ben, non? Cando un está a gusto, pasa o tempo voando. Sigue grabando, sigue grabando. Que nunca gravei co gran angular. Anda, que se non se gravara nada disto. Habría que No, repetir. o sonido se grava, porque logo poría unha foto vos así. E xa está. Falando. Bueno, fago unhas preguntas a todos os invitados que teño. O que sí, o único que vos pido é respostas cortas. E rápidas. Bueno, empezo por Juan e logo Lorena. Sodes de siesta? Non. No. Traballo non me lo permite. Se podeses comer un alimento todos os días, cal sería? Picaña. Xamón. Samo. Tedes adición a algún alimento? Algún alimento dantoso, azúcar, pois algún salado, patacas fritas, embutidos, Frigolosinas. golosinas? Sí. Hai xente que lle chama flash. Ah. Hai xente que lle chama frigolosinas. Son as barras de xeado, de sabores. Claro. Toleo por elas. Cada vez que acaba a temporada de verán, vai ao Mercadona, que as venden ali, bueno, as venderán en máis sitios, pero a mí gustanme esas, e me compra 4, 5, 6 paquetes, eu despois vou por detrás e compro outros tanto máis para ter na bodega e que non se me Que acaben o recordos de resto comelo. Iso vendían moito nas tendas de pobo. Sí. De Uns mar. ultramarinos. Sí, sí, sí. 5 pesetas. Sí. Frigolosinas. E Lorena ten a adición algún frutiño ou algún antóxico. Eu Me creo- apetece... Eu creo que a edición non, pero a mí non me pode faltar ningún día da semana as miñas tostadas de pan pola mañá. Non me poden faltar. Con que? Con xamón e aguacate ou xamón con aceite de oliva. É o meu Eu fago o meu propio pan. Carai. Sí. E non me pode fallar ningún día. Pan, algún cereal especial, unha fariña especial? Centeno integral. Carai, suave. Chef galego que máis vos guste? Se tedes algún chef? E se non, restaurante galego que máis vos guste? Bueno, que antes sais estes furancho, pero ahora algún restaurante ou tapería, pois teño este local que me fascina. Bueno, eu creo que un do Pepe Vieira hai que falar del. Sí. Pepe Creo que Vieira sí. como cociñeiro e como restaurante ou tapería, que non sexa furancho, que xa os destes a vos ou taperes. Restaurante, cociñeiro, sí, creo que sí. O de Pepe Vieira tanto como cociñeiro como restaurante. Sí. E o de Juan? Eu non sabería decirte. Eu é que... Sí, ti igual sabes. O de Pontevedra que visitas moito. O Gumer, sí. O Gumer, que me contaba. Sí, vou moito. Hai un restaurante, sobre todo porque controlan moitísimo de viños. É un medio viñoteca e aparte fan unha comida moi basada na nosa cultura, pero moi cuidada.
cómese moi ben. O Gumer en Pontevedra, sí. Vale, supermercado de confianza. Ai, xa me o Gadis, así, xa parece un anuncio isto. Así con non. Supermercado de confianza, Mercadona. Mercadona, Gadis, perfecto. Que hai na vosa neveira sempre? E bueno, como que hai pa ti que diga sempre ten que estar na miña neveira e que ten que haber pa Lorena sempre na neveira. Pois eu creo que na miña, aparte do congelador, as frigolosinas, ten que haber cerveza. Eu creo que sí. Son desas persoas. Aí xa me persoas... rompiches, en bebedor de viño que quere cerveza. Sí, sí, porque o viño o bebo cando estou ca xente, cando estou, pois eso, ben nun restaurante, pero despois gústame chegar a casa e relaxarme tomando unha cerveza. Está ben. E Lorena? Vou repetir. Para min é imprescindible O xamón. O xamón serrano. Sí. Non me pode faltar ningún solo día. Recién cortado, entendo, non? No. Non? Ai, que cara triste Ai, puxo. pois o Mercadón recién cortado. Que máis quisera. É unha maravilla, Sí, recomendo. pero... Bueno, que almorza Juan? Almorzo. Pois depende. Mira que tes 30.000 seguidores, queren saber cotillar un pouquiño. A que os ocurra é máis ela. Lorena se hizo tostadas de pan caseiro con xamón e aguacate. Eu como se me dé. Eu tanto podo tomar unha... Eu son moi de aburrirme rápido, menos que a miña muller. Pero do resto, sí. Pois podo tomar cereais, podo tomar galletas, podo tomar, pois algunha vez tamén probo e tomo tostada, mermelada, pero non teño un patrón fixo, a verdad. Bueno, está ben, vas variando. Non sei se cociñades. Que iso non falamos. Costa vos comer. Sí, ela cociña moi ben. A min se me dá moi ben a brasa. A brasa. Vale, sí. Ingrediente preferido para cociñar. A carne. A carne. Eu sempre digo, meu é o allo. Algo que dá tamén a todo. Tens que usar un ingrediente. Carne... Ah, claro, ingrediente de... Pode ser un condimento. Claro. Eu creo que a cebola, Cebola. Eu Sí, creo que sempre, a xente cebola. sempre está entre allo e cebola. É que eu creo que a cebola, porque a cebola cos guisos, cos fritos... O perexil. Cebola. O perexil ao final non dai tanto sabor. Sí, depende. Bueno, anda aí, moi galegos os dous. E o teu mellor plato que cociñas? O que a xente este super enganchada a él. Que diga, ose Lorena, cociña de novo. Lo tengo claro. Cuál es mi mejor plato? Algo que cando fixeches por primeira vez dixenche, vas a joder a carne, como fas iso? Eu creo que son das cousas que máis rica te sale. El qué? A carne a Coca-Cola. Oh. Yo probé unha vez co polo, que salteas e logo te Coca-Cola queda caramelizado. Pois a vez que a vin facelo, tolei, dixo, pasa, eu creo que das cousas máis ricas. Fas moitas cousas ricas, pois a paella, hai moitísimas cousas, o jamón asado, fai moi bo. Pero así como algo que igual non coñece tanto a xente, a carne a Coca-Cola é algo... É un bizcoito. Ah, sí? Un bizcoito de naranxa. Oh, o da tía Otilia. O bizcocho da tía Otilia. Bueno, eso que tedes bastante platos recoñecidos. Cal é o plato galego que máis vos gusta? Pa min, clarísimo, o cocido. Cocido. Pulpo. Pulpo. Como boa filla de pulpeiro. Gustamos dous, pero que me campana de millo. Me parece increíble. É como o que gusta pizza, que dices, plato yo que quieres está bo. A empanada de millo a mí me fascina. Bebida para acompañar unha comida? Viño. Viño? Viño. Viño, blanco e tinto. Esta vouche facer, pero sento yo por onde irá. Doce ou salgado? Quizás eu sea máis de salado que de doce. Engañachesme co das frigolosinas. Eu salado sempre non, que non me tira nada o doce. E un bo xamón serrano. E non andamos moito comendo tartas e tal. Pois eso, o bizcocho que fai ela, pero senón... Vale. Bueno, esta fagoula igual, porque é a lista que teño para facerlle os cociñeiros. Se non traballases do que traballas agora, Juan, que sería? O que lle gustaría ser? Pois podes soñar todo o que queiras. Sempre, pois eso, te botas a cando eras pequeno, antes que cando empezas a tocar o balón, que sempre soñas con ser futbolista, ¿no? Bueno, a mí no meu caso,
Arqueólogo. Arqueólogo. Sí. Está moi ben. E Lorena? Lorena quería ser de pequena bailarina e a día de hoxe se pudera ser bailarina sería. Está ben. Pois moi ben. Pois bueno, me pareceu super interesante, digo, lo de verdad, das mellores conversas que tiven, porque a verdad que me sentía super desubicado no mundo dos furanchos, cando vos falei e me respondiches, pois me pareceu unha charla super interesante a de ter con vos, e a verdad que super contento me acabo de quedar, porque coñezo moito máis dos furanchos, creo que a xente vai coñecer, porque ao final hemos dades moito aí, pero eses detalles que a veces se comentan aquí, e habrá xente que diga, porque os podcasts son de... pois vou no coche, teño unha hora de viaxe, me poño algo longo, ou a camiñar, ou recollo a casa e me poño de fondo. Eu o fago. Eu cada vez que vou no coche teño alguén moi importante nos podcasts que é con Costrina. Que? Con Costrina. Non coñezo. Non coñeces? De Porque historia. Con historia. Pero Sí. sigo Memorias dun tambor. Non sei, coñezo. Sí, coñezo. Historias de Aser tamén, pero non coñecía de Sí. historia. Busca con Costrina, é unha crack comunicando a historia e sobre todo fai dunha forma moi fácil e moi amena, que normalmente a historia a xente lle cae un pouco pesada, pero Pois apunto. Pois, Juan, Lorena, un placer. guía furanchín, xa sabedes, a guía Michelin dos furanchos que temos aquí en Galicia, temos un patrimonio espectacular cos furanchos, que é algo que a xente que vende fora lle encanta, aos galegos tamén nos encanta, e hai que valoralo porque, polo que decíades, pouco a pouco irán desaparecendo, e é algo que valorar porque igual os nosos netos teremos que contarlo como aquilo Oxalá. que existiu Ojalá non pase, esa que de pouco. pero bueno, animamos a todo o mundo a que os visite, que hai que vivilo. Hai que vivilo. Lorena, queres añadir algo máis a esta despedida? Que, por favor, cuiden esta tradición. É moi nosa, é única, non hai outra igual, así que por favor a cuiden. Moitas grazas, guía furanchín. Hasta logo. Historias por doquier, con Adrián Barreiro.